peixe, que podemos falar de peixe, se non de calquer produtos, incluso hai que ver hasta que punto, é dicir, non se difunde a través dos exércitos, dos hospitais, etc., toda unha serie de produtos. No exército, polo que teño visto, a partir do ano 67, claro, pero bueno, tamén habería que estudiarlo e que habería que... O mesmo sucede, por exemplo, é dicir, coa sustitución do bacalhau por peixe conxeado. O bacalhau chega un momento que é moi caro, se pasa a consumir un tipo de peixes, non? Nese sentido, si oferta ou demanda, seguramente as dúas cousas. Seguramente as dúas cousas. Para algúns produtos pesqueiros, digamos, eu penso que foi claro. É dicir, as gambitas de Huelva, non darían, non darían para todos os turistas, non? Nin os calamares de río. Nin os calamares de río. Para os bocatas de Ayuso. Claro, non darían, non? Mira, pero se me permites, en relación con esto, non sei te interrumpo que decir, pero hai unha cuestión que era o mesmo que acaba de decir aí, que a mí me retrotrae a Flores de Lemos. Claro, porque se recordades, Flores de Lemos, por os que non o coñezades, é o gran, digamos, intelectual creador das estatísticas agrarias e da medición da cuestión alimentaria na España del siglo XX, non? E Flores de Lemos decía, hai unha palabra. Sí. Flores de Lemos decía, decía que o gran enemigo da gandería española, foi unha frase que a mí se me quedou grabada desde o primeiro traballo do Grupo de Estudio Histórico Rural, era o bacalhau. É dicir, que o bacalhau barato era o que impedía o desenvolvemento gandeiro, esa era a súa obsesión. Tuveron razón ou non, o certo é que ese desenvolvemento non chega, digamos, ese consumo non chega hasta moito tempo despois, por lo tanto, na lógica esa de oferta e demanda, bueno, aparte de que creo que van é unha insultiva un pouco dialéctica, porque efectivamente van xuntas, e sempre van xuntas, e ou van xuntas ou non existen, así que non sei por que no ámbito da teoría económica e da historia económica un se empeñan nunha e noutra. Eu creo que justamente esta historia que nos acabas de contar en relación coa gandería o que demostra é que o vai xuntas ou non vai, e o propio bacalhau o demostra. É unha das conclusións que eu tiro do que ti acabas de decir. Non hai tamén un cambio de especies. Eu agora falo de experiencia persoal. No meu bairro se comía peixe fresco, sardina, xurel e xara. E a partir de chegada dos anos do congelado, eu tiña 10 ou 12 anos, é cando empezamos a comer pescado. Que só era, en caso de enfermedad, entrar unha pescada na casa, en caso de enfermedad, ou un día de festa. E se cambia completamente o hábito de uso de determinadas especies. Cando eu penso na pescada que era que chegaba congelada. Se sabe, os cambios da pequena. Entón, sí que se empeza con rentas máis baixas a entrar ese peixe. Incluso, polo que sei, entra tamén nas pensións, en todo ese mundo entra ese peixe, máis a do interior, que tamén só había o peixe, era o bacalhau que había, porque non había o outro, non? E sí que hai un cambio, é dicir, a pescada, eu chamo de comigo, se democratiza, a través da pescada congelada, porque o único peixe que conocíamos era bacalhau, sardina, xurel e xarra, non había, non? Hai unha historia da pesca e unha ampliación continuada das especies que se consumen. Porque, por exemplo, hai especies que están datadas desde facía moito tempo, pero que non eran ocasionais, é dicir, non eran de curiosidade científica, como, por exemplo, a cigala, o borraco. O marisco non se consumía habitualmente, quitando a langosta, as ameixas, as ostras, o resto, a verdade é que para os mariñeiros incluso era un corre das redes, é dicir, a levar centolas non sabían que comer. E
incluso os percebes se vendían en cucuruchos, en Coruña. Os derechos, digamos. Claro. No, entón, eso é certo, non? En canto ao bacalhau, o bacalhau en España se consume porque hai un interés da facenda no seu consumo, xunto con interés dos comerciantes, dos grandes comerciantes de Cataluña e do País Vasco, que son os que meten o bacalhau principalmente. Son que ten interés en que se consuma bacalhau. Por eso se hai oferta. Creo que hai unha pregunta. E cambian os países de oferta de bacalhau, falando de bacalhau, precisamente por eso. Hai unha pregunta. Tendes que abrir o globo do chat. É que? Si hai un chat. Vale, que se despide antes de marchar. Nada, que se va. Bueno, pues eu teño unha pregunta máis, non sei se David, como interrumpimos, non sei se... Non me interrumpís. No, digo solamente sobre esta cuestión de oferta e demanda, pero é máis que vamos a ver, é que é unha dialéctica importante, porque dentro do fordismo alimentario hai todo un plantexamento que isto é unha evolución natural, de que como crece a renta per cápita, crece a calidad de vida da población, automáticamente hai unha apertura a novo consumo alimentario que condiciona o desenvolvemento da industria. E o relato que fan eles non é ese, é unha industria que está creando un mercado, que non é unha cuestión de evolución natural das cousas que claro. Precisamente en relación con eso, algo que me echou moita atención, que descoñecía, pero que, como está aí Telmo, ademais, que traballa sobre todos estes asuntos do punto de vista do leite, hai algo que, según ibas falando, o sea, eu pensaba, vale, pero o grupo tamén é cárnico. Claro, me quero saber como se establecen as relacións. E outra cousa, hai outro grupo en Galicia que fai exactamente o mesmo, que Core, co outro gran produto que ten que ver coa carne e os ovos, e que ten que ver tamén co exército, cos grandes consumidores, con as grandes americanas, e con algo fundamental que ti mencionaste de pasada, pero non sei se podes contar un pouco máis, que é os colexios, porque isto está directamente relacionado cos concentracións escolares. E as concentracións escolares da Lei Xeral de Educación, a partir do ano 71, xeneran unha demanda nova e inesperada que alguén que estere informado e que teña capacidade para facer oferta, non sei, isto enguedello... Pescando cando se crea ten un problema, que non ten rede de comercialización. Entón, o di, que hai unha entrevista Paz Andrade e Alfonso, que é importante, non porque sexa fillo de Paz Andrade, que tamén, senón por moitas razóns, non? Porque cando ele chega a ser conselleiro delegado de Pescanova, despois contesto outro, non? Cando chega a ser conselleiro delegado de Pescanova, ele ten xa unha longa trayectoria no sector pesquero. Ten unha empresa que se chama Ibercisa, que foi Picaten, que foi a que cambiou toda a forma de captura da pesca de baixura, de sardina. Era simplemente introducindo unha patente americana que unha grúa, que en vez de tirar 20 homens pola rede, tira a grúa, pasamos de unha tripulación de 20 homens a unha tripulación de 7. É dicir, que primeiro eso. Despois, porque ele estudia Dereito nesta facultade e marcha para Inglaterra. Está 4 anos nunha revista que é World Fishing e consigue que se traslade a World Fishing Exhibition de Londres, que era o sitio onde se celebraba, ainda sigue sendo unha empresa inglesa, a Vigo, no ano 73. E no ano 73 consigue que o ministro de Pesca soviético, Iskov, que é o único ministro soviético que ven a España, veña a Vigo a World Fishing. E esa World Fishing é un éxito. No ano
73, é dicir, xusto cando cambian as cousas. É dicir, cando José Fernández lle di que entre como conselleiro delegado de Pescanova, é porque xa ten Sí. Non é porque teña fillo. claro, é porque ten nesa entrevista que concede a Manolo Rúa, Onde está publicado? fai anos, nun libro que se chama Galicia SL. Pois el di que ten un problema, é dicir, que claro, pequenos botan mal de todo o mundo, ponen anuncios na prensa, se necesitan vendedores, se necesitan incluso Álvaro Velázquez foi vendedor de Pescanova nos primeiros momentos. É dicir, por qué? Porque non teñen unha rede de vendedores, porque a distribución non é a mesma que a do peixe fresco, nin a mesma que o bacalhau, porque o bacalhau teñen unha rede de distribución propia. É dicir, por tanto, non valen os sistemas de subasta que existían, porque son produtos estandarizados, os lugar, é dicir, se compran no mar de Pescanova, a rede de Pescanova organiza ela mesma según todo o tempo. Tiña aquí un mapa, a ver se... No ano 70, a rede de distribución de Pescanova, que ten en todas as capitais de provincias e tanto Guadalajara. Pero hai algunhas provincias, como por exemplo as provincias catalanas, onde tenen máis que nas capitais de provincias. 10 anos despois, xa ten almacéns frigoríficos en todas as provincias e unha rede de distribución De que ano a 70? dos 70. Pero isto xa, seguramente antes xa tivera este é o mapa que ten. Sí. Seguramente antes xa estivera establecido en todas as provincias. É dicir, que iso é fundamental. Non? Eu estou convencido de que estou convencido, non? O mesmo que hai un turismo na gandeiría, tamén o hai na pesca. A estandarización dos produtos, é dicir, hoxe un comerciante de congelado nin ve o teléfono, bota do carro, o lura do carro. E xa compras no mar. Eu teño outra pregunta. Bueno, teño moitas, pero vou facer unha e vamos, se hai unhas preguntas, facer a xer. A ver, o papel de Víctor Moro está moi claro. Pero antes dese papel de Víctor Moro, porque todo isto foi moi rápido, que foi rapidísimo, e desde o ano 61 ata o ano non cale nun réximen político dictatorial onde todo está intervido, todo se consigue a través dos ministerios, a través do poder político, e parte xa falache deso, o papel da CAT, o único que fai Víctor Moro, a interpretación que eu me permito facer, dirá se é correcto ou non, é actualizar todo aquilo desde o primeiro goberno que vai ser da futura democracia que ainda non é no 76. Usted coincidindo, por certo, que convén meterlo no saco, con que o representante de Galicia dos 9 que hai na negociación co movimiento, con Gómez Suárez, para a transición e para Andrade. Que é dicir, cando está falando de unha función política desde a oposición política potente nun grupo que foi capaz de... Quen era o enlace? Quen era o enlace co poder político do franquismo? Quer dizer, onde estaba? Quen era o Víctor Moro do franquismo? Ou quen era... Como funcionaba isto? Ti sabes, non me lo contaste. Sei, pero non o conté. Home, hai varias persoas que son claras. Dentro dos socios, dos primeiros socios de Pescanova, está Luis Rosón, que non ten unha participación minoritaria. Pero, despois, entra, a mediados dos anos 60, Pedrosa Latas, Antonio Pedrosa Latas, que viña de Flixen, que era director xeral de pesca
presidente do sindicato Vertical. de pesca vertical e director técnico do Instituto da Marina. É dicir, dous circuitos pistoleros además, Sí, señor. que se sentan no Consello de Administración de Pescanova. Bueno, Luis Rosón nunca chega a estar no Consello de Administración, non? Pero ademais teñen os dous esa complicidade, supoño. Y vinculados a Fernández indudablemente. Por lucenses. Claro, por licenses e por dedicarse a carne, no caso do Rosón, son de Lugo, que se dedican a carne. Claro. Pero por Fernández, a rama de Lugo de Fernández tamén está. Y se dedican a carne y a ley. Y a Complesa, y a Cooperativa Agraria Provincial. Vale. Resposta para seguir. Eu só te preguntaría unha cousa. Non, quero dicir que Pescanova... Cando faz o libro de Pescanova? Que se chame Pescanova. Todo é unha historia. Bueno, non sei, cando Carmen decir... No, xa satisfeito. No, é verdad, en serio, necesitamos que todo isto seña público. Cando seña Que te público, publicara. que seña accesible. O sea, que seña accesible. Fai un best-seller, vamos, fai un best-seller. Bueno, tiña que falar, Alfonso Facendade tiña que falar, porque hai moitas cousas que somente pero él No, pero que non resulta que fale. O importante que falemos historiadores. non fa, é dicir, non, porque hai persoas que teñen información privilexiada, non? Pero me echaron trucada, non? Pero con estos niveles xa faz. Xa faz. 3 niveles total. No, en serio, de aquí eu só fago dos pedimentos hoxe. Que fagas este libro e outra, que é un pedimento que non é a ti, que a ver cando somos capaces de ter un museo como teñen en Íllego ou en Viana do Castelo, xa non te